Bos días, amigos de Converxencia. Chegamos ao noso terceiro Día Nacional de Galicia e hoxe xa casi ninguén dubida de que se un partido galeguista de centro pode chegar a consolidarse no futuro como unha alternativa de poder, ese é Converxencia 21. Non é pouca bagaxe para termos pouco máis de 2 anos de vida, pero iso non nos debe facer perder de vista que aínda estamos comezando e que quedan anos de esforzo de todos nós para consolidar un proxecto político que traballa para que os cidadáns galegos sexan cada día máis libres nunha Galicia que sexa tamén cada día máis libre. Porque non é certo que as liberdades individuais e as colectivas entren en contradición, senón que son plenamente interdependentes. Non pode haber individuos libres nunha colectividade que tampouco o é. Hai pouco máis de 2 meses acabamos de superar o noso primeiro reto electoral. Os obxectivos foron atinxidos. Precisábamos conseguir representación en Tui e conseguímola. E ademais conseguimos que varios millares de cidadáns das cidades máis importantes de Galicia tamén nos coñecesen. Porque, amigos e amigas, escribindo a historia de Converxencia 21, desde o inicio estamos tamén contribuindo a escribir a historia de Galicia. O que é máis importante, unha historia de Galicia en positivo. Aos de Converxencia, como xente moderada e positiva, gústanos sentirnos dentro da legalidade institucional, aínda que nunca a custa da dignidade, da xustiza e da democracia. É certo que nos sentimos moi cómodos coa denominación oficial e legal da festividade principal dos galegos, Día Nacional de Galicia. Terminoloxía e acepción que solamente usamos nós, os de Converxencia 21. Somos neste momento o único partido de Galicia que respeta a denominación oficial do día que celebramos hoxe. E non dubidamos en usala desde o primeiro 25 de xullo que celebramos como forza política legalmente constituída hai 2 anos en Fonmiñá, na comarca da Terra Chá, onde nace o pai miño. Neste momento estamos nun momento crítico para o país. O Partido Popular goberna a Xunta con maioría absoluta desde hai xa máis de 2 anos. E están tratando de atrasar o máis posible a aprobación dun novo Estatuto de Autonomía e cando xa non o poidan obstaculizar máis, farán todo o posible para que se pareza o máis posible ao de Murcia, sin ánimo de ofender aos murcianos, e o menos posible ao de Cataluña, restándolle con iso poder ao país. Porque aquilo que estamos a falar é de poder. O PP síntese moi cómodo e feliz nunha Galicia sen poder e cunha Galicia servil ante os poderes centrais. Os mesmos poderes centrais nos que Núñez Feijóo soña todas as noites facer carreira. Pero os señores do PP, non contentes con debilitar o noso poder político e o noso posicionamento xeoestratéxico, tamén traballan para debilitar a nosa propia lingua. Despois de case 30 anos de autonomía, o goberno de Núñez Feijóo reduce por primeira vez a presenza do galego no ensino. A Secretaría Xeral de Política Lingüística recoñece nun recente estudio que os alumnos do ensino secundario teñen peor nivel de galego que de castelán. E recoñecen tamén que os galegofalantes teñen un nivel moito mellor de castelán que a inversa, é dicir, que os castelán falantes de galego. Por que entón reducir a presenza do galego no ensino? Cal é a xustificación? Os señores do PP atrévense a dicir que o fan en defensa da liberdade. E claro, a min como liberal, ese uso fraudulento da palabra liberdade oféndeme moito. Debemos explicarle aos señores do PP que a liberdade que se pode exercer nunha sociedade democrática non inclúe a liberdade para escoller ser un ignorante. Para escoller non saber unha das linguas da comunidade na que vivimos. Pero, que se lle pode pedir a un partido cuxo presidente aspira a presidente do goberno español e sendo galego non sabe nin galego nin inglés? E non nos enganemos, unha Galicia con menos poder e menos galego será unha Galicia na que os cidadáns teñan peor calidade de vida material e espiritual e, por suposto, menos cotas de liberdade. O réxime institucional saído da transición está esgotado. Hoxe España non está resida por unha democracia liberal homologable ás do centro e norte de Europa, senón por unha partitocracia bipartidista máis propia dunha república das bananas, que defende privilexios inaceptables para a clase política e para os lobbies que sosteñen, financian e apoian a PSOE e PP.
Precisamos unha nova Constitución que estableza unha separación de poderes clara, especialmente na despolitización da xustiza, a racionalización da administración pública, coa eliminación das diputacións, a conversión do Senado nunha Cámara de auténtica representación territorial, con trato xusto ás nacións sen Estado, a implantación dun sistema tributario baseado no federalismo fiscal e a concentración de concellos. Precisamos, en resumo, máis Europa e, aínda que isto poida sonar mal, menos España na acepción do réxime político que actualmente rixe España. E tamén precisamos máis liberalismo e responsabilidade e menos populismo, sexa este de esquerdas ou de dereitas. Nen PSOE nen PP son a solución da fondísima crise que atravesamos, senón que son parte importante da súa causa. Ambos apoiaron cegamente un modelo económico de baixa productividade e baseado exclusivamente na especulación do ladrillo. E non nos enganemos, todos pagamos o modelo económico fallido baseado únicamente na construción e que compartían PP e PSOE. Todos tenemos que financiar un Estado mastodóntico a través de subidas de impostos, como a folla do IBE, que non fai nen fixo os deberes de reestruturación que o leven polo camiño de eficiencia. Converxencia non se casará de pedir a supresión das diputacións, como xa dixen, e como non queremos que nos pase o mesmo que algún partido que antes tamén pedía exactamente o mesmo a supresión das diputacións, e creo que todos sabemos a que partido me estou a referir, o mesmo partido que agora está encantado no uso dos resortes caciquís das diputacións que goberna, pois establecemos un mecanismo preventivo. O mecanismo preventivo consiste en que sea unha decisión tomada na Executiva Nacional hai máis dun ano, en que se algunha vez chegamos a ter deputados provinciais, os deputados provinciais de Converxencia 21 doarán o 40% do seu salario a un fondo que se invista con carácter anual nun determinado equipamento, nun determinado ben para algún dos concellos dese territorio. Desa forma, transmitiremos con credibilidade que queremos realmente suprimir as diputacións e transmitiremos á cidadanía que vamos en serio. Algo imprescindible nun momento como actual na que a política está moi desacreditada. Por moito que algúns lle moleste, non deixaremos de presumir de sermos a única forza política do país que dunha forma explícita condena todas as dictaduras, a que sofremos os galegos, sobre todo a maioría dos pais dos que estamos aquí, por motivos xeracionais, e as que sofreron ou sofren outros povos como o cubano, o birmanés, o chinés, o iraniano ou o norcoreano. Lamentablemente, os tres partidos políticos comescanos no noso Parlamento non poden dicir o mesmo. Tamén presumiremos de ter sempre posicionamentos sobre asuntos de índole internacional. Galicia está no mundo, e o que aconteza no mundo nunca nos poderá resultar indiferente. Como liberal-demócratas, sempre nos oporemos aos totalitarismos, de esquerdas e de dereitas. Tamén nos oporemos á violencia, ao integrismo religioso, á xenofobia e ao racismo. Sempre defenderemos os dereitos humanos e a liberdade das persoas e dos povos, e sempre o faremos independentemente do lugar da terra onde a liberdade e os dereitos humanos sexan conculcados. Viva Converxencia 21, viva Galicia Libre!